Flixbus trae algo de retraso. Este é a plaza da estación Japón. A estación central de Karlsruhe. Son as 4:30 da mañá, 5 menos algo. Información aquí, información no outro lado, pero está cerrado aínda. Máquinas de tickets. E para ir coller o Flixbus hai que atravesar toda a estación e ir ao outro lado. Os accesos andén.